Na vaga de lumes comeza a deixar os primeiros datos dos danos ocasionados na nosa provincia. Carmela Silva dixo que nunha primeira estimación falase de máis de 10.000 hectáreas calcinadas, aínda que a presidenta considera que se trata dunha cifra moi aproximada, xa que cree que se tratará lamentablemente de moitas máis. Ademais, tamén se levaron eses incendios 20 casas, 16 delas eran habitadas, 10 alpendres e 7 naves. Dende xa a Deputación de Pontevedra pide ao Estado español e a Xunta de Galicia que se poñan a traballar no plan de axudas para todos os damnificados. Dende a Deputación de Pontevedra, estamos ao lado dos concellos da provincia, das veciñas e dos veciños, e imos reclamar con serenidade, con rigor, sin facer o que aconteceu no 2006 por parte do Partido Popular, denuncias altisonantes, con acusacións gravísimas, pero sí que vamos a exixir que haxa as axudas, todas as necesarias, tanto da Xunta de Galicia como do Goberno de España para reparar todo o que ten acontecido. Dende a Deputación dixeron esta mañá que sempre van a estar ao lado dos concellos, non como a Xunta de Galicia, dixo. Carmela Silva amosouse moi cabreada por unhas declaracións de Alfonso Rueda, onde supostamente dixo que parte da culpa desta propagación de incendios está no estado dos montes e, polo tanto, responsabilidade tamén dos alcaldes. Por estas declaracións, Silva pide a Feijóo o cese inmediato de Alfonso Rueda. É indignante. Este señor é un incapaz, é un incompetente, e para tapar a súa incompetencia intenta meter no saco a todo o mundo con responsabilidades que non teñen. A presidenta da Deputación, cero responsabilidades, e os alcaldes, cero responsabilidades. Eso sí, eu mirei a todos os alcaldes, de todas as cores políticas, deixándose a pel na provincia, apagando coas súas mans os fogos, eso sí, sin mangueiriñas pequenas e sin zapatos de pasear polas rúas, e sin camisa de señorito. Dende a Deputación cree que é tempo de poñerse a traballar e lembraron que na vaga de lumes do ano 2006 o Estado aprobou un decreto de axudas por un valor de 40 millóns de euros e a Xunta de 13, en total 53 millóns de euros. A presidenta agarda que tomen nota e que canto antes se poñan a traballar e pensen en todos os cidadáns damnificados por esta catástrofe medioambiental.